O Concello de Boiro programou o acendido das luces de Nadal para o vindeiro martes, día 5 de decembro. Apostaron por un día laborable e véspera de festivo para animar tamén as vendas no comercio local, nunha xornada na que agardan gran afluencia de xente. O acendido terá lugar ás 7, pero as actividades de animación comezarán xa unha hora antes. Este ano, vámoslo facer coincidir cun día da semana, o próximo martes, día 5 de decembro, e, facémoslo coincidir este día da semana para fomentar as compras no noso comercio local. Ese mismo día encendido temos unha serie de actividades programadas. Ás 6 da tarde hai un espectáculo que vai percorrer as nosas rúas. Xa ás 7 da tarde vamos a facer o propio encendido das luces na Plaza de Galicia. Temos unha asociación convidada que é a Samog. Despois, ás 7:30, temos un peche musical ca Escola de Música de Boiro e tamén con unha actuación, neste caso, por parte de Débora Silva. O día 5 abrirá tamén o prazo para a preinscripción dos campamentos de Nadal, que un ano máis volve poñer en marcha o Concello para facilitar a conciliación das familias durante estas festas. A prescripción ábrese mañán o plazo, o día 29, ata o 11 de decembro, ese será o plazo de preinscripción, e o campamento desenvolverase dende o día 22 de decembro ata o 5 de xaneiro, ambos inclusives. O horario para o campamento é desde as 8 da mañán hasta as 2 da tarde ou desde as 9 da mañán ata as 2 da tarde. Estamos programando obradoiros para que os rapaces teñan tamén nesta época navideña uns obradeiros lúdicos. Desenvolverase na Casa da Cultura e na Carpa de Nadal, cun límite de 50 participantes.